Os datos do estudo Rapaciñas Dixitais, edición 2024, elaborado polo Observatorio da Sociedade da Información de Galicia, o SIMGA, adscrito á Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, indican que o nivel de digitalización entre os 5 e os 15 anos recupera a tendencia ascendente tras a baixada detectada en 2023. O 84,3% dos nenos e nenas galegas de 5 a 15 anos utilizou dispositivos electrónicos nos últimos 3 meses e a porcentaxe sube ata o 94,8% no caso das de 10 a 15 anos. En todos os indicadores de digitalización, as diferencias de xénero son mínimas. Case todos os datos indican un nivel de digitalización superior nas vilas de tamaño medio, dos 5.000 aos 20.000 habitantes. A provincia con maior índice de digitalización entre as persoas de 5 a 15 anos é Pontevedra. Por idades, as rapazas de 5 a 9 incorpóranse antes á rede cos rapaces, pero entre os 10 e os 15 a diferenza desaparece. Nos fogares en risco de pobreza o uso de internet é incluso superior á media. Entre os concellos galegos con maior número de habitantes, Ourense, Pontevedra, Ferrol e Vigo superan o 87% de persoas desas idades que se conectaron a internet nos últimos 3 meses. As dos concellos que teñen entre 10.000 e 20.000 habitantes son as máis conectadas. O smartphone incrementa a súa presenza entre os 5 e os 15 anos ata o 61,3%. O ordenador mantén un uso do 62,3% e case todas as persoas que declaran empregalo conéctanse á rede. As actividades máis frecuentes son videochamadas e cursos en liña, pero tamén crecen máis de 8 puntos a busca de información e ler novas, o que reflicte unha diversificación dos usos dixitais. Os mozos e mozas de 16 a 34 anos superan o nivel de uso de internet da poboación xeral, a excepción das actividades relacionadas coa saúde ou o emprego da banca electrónica, onde os maiores de 35 anos son máis activos.